Fin de semana de emoción e goles na Preferente Futgal, con sabor agridoce para os equipos da comarca. A cidade de Ribeira deixou escapar unha vitoria que tiña case no peto, mentres que o Puebla continúa a súa boa traxectoria na competición. Na Fieiteira, o Ribeira adiantábase cedo fronte ao Sofán, cun tanto de Viturro no minuto 15. A afección comezaba a soñar con 3 puntos, pero cando o reloxo marcaba 89, Alexandre Mallo empataba o encontro e deixaba sen premio completo aos locais. Un empate con sabor amargo que mantén a cidade de Ribeira nos postos descendentes, agardando nun 15º posto no taboleiro con 5 puntos. Mellor sorte correu o Puebla, que venceu con solvencia o Paio Saco a domicilio. José Bertua abriu o marcador no minuto 38 e Juan García ampliaba distancias no 81. O Paio Saco recurtou diferenzas ao final, pero o resultado acabou sendo un 2. Un triunfo que coloca o conxunto de Juan Alfonso Vidal no 7º posto da clasificación. A próxima xornada será clave para seguir sumando puntos e obxectivos na Preferente Futgal.